moito mellor é facián, se conta con un equipo que... A plantilla ao completo, directiva e adestrador do UCOG ACB Chantada puxeron o colofón á tempada cunha recepción oficiada polo Concello. O clube é orgullo do municipio pola súa traxectoria e por codearse con grandes equipos no seu grupo da EVA. Leva o nome de Chantada por grandes cidades e compite ao nivel dos mellores da categoría. Novamente na fase de ascenso logrou emocionar a boa parte da veciñanza e iso non podía pasarse por alto. Alcalde e concelleiro de Deportes recibiron o CB na Casa da Cultura, onde despois da foto de familia ante este emblemático edificio lles amosaron todo o seu apoio a un grupo inesquecible que marcha agora de vacacións a gozar dun merecido descanso. Loar a vosa trayectoria que vides tendo que tuvestes ao largo da temporada, indudablemente aquí a impresión de que hai unha conexión tremenda entre o equipo directivo, o entrenador e o equipo de xogadores que houve este ano. Iríades con moitas ansias de ascender ou de chegar máis adiante na fase de promoción, pero penso que desde o meu punto de vista e desde o punto de vista de todos os cidadáns fixestes unha campaña excepcional. Podedes estar orgullosos. As máximas felicitacións para este grupo humán que irades ou non estades dando unha proyección ao Concello de Chantada importantísima e iso redunda en beneficio de todos nós. Xogadores americanos e de toda a península fixeron piña. Quizáis volverán verse todas as caras na vindeira tempada e quizáis algúns inicien novos camiños. Levaron onte unha placa conmemorativa en lembranza da tempada e deste Concello. Nesta tempada, a axuda do Concello ao baloncesto foi de 15.000 euros, ademais de algunhas outras achegas para torneos e desplazamentos, e incrementarase de 18.000 na vindeira liga. O rexedor recoñeceu o traballo que polo básquet ten feito esta directiva. Pola súa parte, o equipo agradeceu o respaldo do equipo de goberno e do sponsor e resto dos colaboradores habituais que fan posible que o equipo compita pese a limitacións económicas. É moita xente que non aparece, que digo sempre, e que nos axuda. E moitas gracias a Diego porque se está involucrando de verdade no deporte, que é o que fai falta, é que isto realmente non é un momento de xoros nin de nada, pero todo o que veña é pouco, porque realmente, pois, bueno, tamén somos orgullo do pobo que pasamos por aí, por cidades de 100.000 habitantes e 200.000, e que non teñen este equipo. E nos un ano e outro ano conseguimos estas historias, e, bueno, pois, o Concello tamén ten parte disso. E, bueno, ojalá, isto que puderan quedar, pois, a maioría, senón o equipo, canto menos cambios sufra, mellor, pero, bueno, xa non podemos facer nada, que sabemos que hai xente que lle damos proyección a que se vai a marchar por aí. Gracias a todos.